comentaba a vontade de que nesta xornada se combine a experiencia e o coñecemento experto, no? E os espazos de debate con espazos para participación e para activación da creatividade das persoas que estades aquí e a vosa análise, e tamén con espazos como este, Argumentos para o Galego, que partan máis da experiencia persoal, no? Trátase de poñer en valor tamén a experiencia propia como unha fonte de inspiración e como un recurso tamén para que os profesionais do ámbito esteades tamén moi en contacto, no? Con cales son eses argumentos e eses elementos os que dirixirnos para poder activar falantes, no? E neste sentido, pois, parece interesante escoitar a experiencia de profesionais e de persoas de ámbitos diversos. E temos a sorte de contar con María Vázquez para abrilas. María seguro que vos é moi familiar a súa cara, porque é actriz e ademais é unha actriz de Carballedo, que por si non sabedes onde está en Lugo. A mí fíxome moita ilusión saber que era de Carballedo, que teño aí vínculo. E nada, digo que seguro que a coñecedes todas e todos porque participou en numerosos filmes e en series de televisión, de Matajaris a Padre Casares, de Fíos a 18 comidas, da Praia dos Afogados a Recente Fariña, e ten unha longa experiencia no audiovisual galego e no estatal. Gañou tamén un mestre Mateo polo seu papel protagonista no Club da Calceta. Xa digo, hoxe acompáñanos para contarnos a súa experiencia. Non está previsto que despois deste espazo só se houvese tempo, se abran preguntas ou un momento de compartir. Deixámolo para eses outros momentos máis informais, porque María ademais vai quedar, estará na comida. Pero non porque me negara, non me neguei a debate. Preguntas non se negou. Pero sí, é como quedarnos un pouco coa súa experiencia, co que ela nos queira contar e ao longo do día poder achegarnos a ela tamén para completala. Sí? Moi ben. Gracias, María. Nada, pois o primeiro, grazas por convidarme, grazas por organizar estas xornadas que eu creo que son moi necesarias. Estou nerviosa porque, claro, eu non son unha experta neste tema, máis ben son un aprendiz, así que perdoade, pois non sei. E que tampouco sei se é tan interesante o que eu teño que aportar, pero bueno, chamáronme, eu me tomen todas e dixen, pois, alá vou a falar da miña experiencia. O pensar na miña experiencia coa lingua foi, pois, dixen, teño que falar da miña experiencia persoal e da miña experiencia profesional. En un momento, pois, mistúrase tamén, non? Porque ao final son a mesma persoa. Entón, pois, empezo polo principio. Eu son filla de galegofalantes que, como moita xente, pois decidiron que educar os seus fillos e fillas en castelán era mellor. Entón, pois eu son dunha familia de galegofalantes que me criaron en castelán, entón a miña relación coa lingua foi basicamente coa miña familia materna, cos meus avós, co meu tío, coa xente de Carballedo, cos veciños e veciñas. O que pasa que meus pais, supoño que tamén pola súa experiencia persoal, e tamén porque foron emigrantes a Vigo e nas cidades grandes tamén falábase menos galego, pois educáronos e criáronos en castelán. Eu non tiven así moita conciencia tampouco de lingua ata anos despois, non? Pero sí que me criaron en castelán. Estudiei nun colexio relixioso, entón a lingua tampouco era unha prioridade nesas escolas. Despois foron retornamos a Carballedo, pero estudiei en Ourense, noutra escola relixiosa, entón, pois tampouco seguía sen ser unha prioridade o galego, pero é verdade que eu sempre tiven un vínculo moi grande coa lingua, tamén porque a miña avoa era un referente para min e foi unha maestra, sempre mantiven ese vínculo. Despois, enseguida, marchei a estudar interpretación a Madrid, entón tamén, pois, eu creo que a lingua galega empobreceuse inevitablemente porque no meu día a día xa falaba moito menos galego, non? O que sí que nunca perdín o contacto con Galicia, familiarmente e profesionalmente. Empecé a traballar moi noviña en Madrid, pero sempre quixen manter o meu vínculo de traballo con Galicia, traballar en proxectos en galego, para min era unha prioridade. Entón, nunca perdín o vínculo. Despois, quedei embarazada, teño unha parella que non é galega, que é cántabra,
quedei embarazada, a miña avoa xa morrera, que era a última que quedaba galego falante da familia, e aí empezou a miña conciencia de lingua, porque dixen, se eu non falo galego, o meu fillo e a miña filla, pois na miña familia vai desaparecer o galego. Entón aí empecé como con forza a falar en galego habitualmente, no embarazo e despois posteriormente coas miñas crianzas. E tamén foi así paralelo un traballo de pico e pala coa miña parella de convencelo de que vivir en Galicia era moito máis interesante para que se criaran o noso fillo e a nosa filla. E bueno, tampouco fixo falta moito para convencelo, a verdade é que é un amante de Galicia, el está aprendendo galego tamén, cada día o fala mellor, e volvimos aquí. E a miña prioridade foi atopar unha escola onde a lingua galega fose unha prioridade, a propia, atopámolo, e nada, aquí estamos en Santiago de Compostela, vivindo, falando galego, vendo as dificultades que hai. Antes comentaba aquí tamén con alguén que me resulta moi curioso, porque é unha escola onde maioritariamente os nenos e nenas falan galego, pero xogan en castelán. A mí resulta moi curioso cando chegas ao recreo e os escoitas, non? Os guerreiros, as princesas e todos estes referentes son en castelán. E digo, pois algo hai que facer aí tamén, non? Para que nenos e nenas que falan galego xoguen en galego tamén. Bueno, así resumindo a miña vida un pouco, paso ao profesional, que xa dixen un pouco que estiven sempre traballando nos dous sitios. No ámbito audiovisual eu sí que me atopo un problema, bueno, un problema, non sei como chamalo, non? Así como no teatro hai máis conciencia de lingua, a xente fala galego habitualmente, no audiovisual é moito máis difícil, curiosamente. Hai leis que se supón que protexen o galego, a min gustame moito atopar equipos onde maioritariamente se fale galego. Eu creo que é algo moi importante, porque ao final ti tens que crear un clima para que despois os personaxes, ti estás facendo personaxes que falan galego, eu creo que hai que fomentar un clima onde se fale todo o tempo, non? Para falalo mellor, porque eu creo que tamén temos unha responsabilidade coa lingua, que hai que falala, e hai que falala ben, e intentar falala ben ou o mellor posible. Vemos na televisión de Galicia todo o tempo programas onde hai un galego bastante pobre, por desgraza. Eu creo que, así como, por suposto, a educación é superimportante, o audiovisual é algo máis inmediato, non? A cultura é algo inmediato, onde se poden chegar máis rápido a xente. Entón eu creo que habería que poñer aí o foco, como para ter programas de radio, de televisión, formatos digitais, que a xente nova lles interese, non? Que sexa, que se dean conta que o galego mola, que hai pouco, eu non sei, vos saberedes máis, pero eu, dende o persoal, vexo que bueno, hai pouquiño. De feito, eu fago así un xogo normalmente cos mestre Mateo, porque me dá para moitas cousas, pese as políticas de normalización lingüística, pois eu collín as películas que gañaron os mestre Mateo dende que existen, dende o 2002, entón, no 2002 gañou El Bosque Animado, con versión original en castelán. En 2003 Los lunes al sol, con versión original en castelán. En 2004 13 campanadas, con versión original en castelán. En 2005 El año de la garrapata, con versión original en castelán. En 2006 León y Olvido, con versión original en castelán. 2007 Un franco 14 pesetas, con versión original en castelán. En 2008 El niño de barro, con versión original en castelán. En 2009 Los muertos van deprisa, con versión original en castelán. 2010 Celda 211, con versión original en castelán. 2011 18 comidas, que ten, bueno, hai parte que é en galego, pero maioritariamente en castelán. 2012 Doentes, versión original en galego, cun texto de Roberto Vidal Bolaño. 2013 El apóstol, versión original en castelán. 2014 Somos gente honrada, versión original en castelán. 2015 Los fenómenos, versión original en castelán. 2016 El desconocido, versión original en castelán. 2017 María y los demás, versión original en castelán. E 2018 Docs, con versión original en galego. Entón, de 17 edicións, 2 gañaron películas con versión original en galego, cando se supón que son os premios do audiovisual galego. Entón, algo estamos facendo mal, eu creo. Isto pareceme dramático, non quero rematar con algo dramático, pero tamén
Eu quero lanzarvos así a vos, que igual tedes, ou igual eu estou equivocada, pero tamén hai algo que me chega de xente que quere aprender galego, que non é de aquí, que ás veces din, non sei se é certo 100%, pero eu tamén lanzo aquí, que lles gusta non aprender galego, porque é unha cuestión de esforzo, non? Pero de melloralo, que ás veces as clases son reducidas, non? Que limítanse ás escolas oficiais de idiomas e a universidade, onde os horarios son bastante restringidos, e que, bueno, que ás veces lles gustaría espazos, ou enterarse, porque igual os hai, pero non chegan, espazos onde se utilice máis a lingua galega, onde haxa intercambios de conversas, ou... Bueno, entón quero trasladalo aquí tamén, ou igual se estou equivocada, pois que me corrixades, e eu irei por aí dicindo, pois non, aí tendo argumentos para animalos, non? E animalas. Tamén eu creo que no audiovisual, ainda que todo non sexa cuestión de dar clases ou cursos, pero eu, coa Asociación de Actores, levo un tempo intentando tamén, creo que é importante, concienciar e dar cursos aos propios profesionais do sector, non? Para mellorar a lingua. Creo que é importante, estamos aí en conversas coa asociación para ver se dan cursos de voz e galego aos actores e actrices, porque creo que hai que concienciar que é importante falar a lingua ben falada. Así isto era máis ou menos o que tiña que dicir. Son rápida... Genial, e en tempo, María, me encanta. Quedei seca. E moitas gracias, ¿no? Porque disto se trataba, de traer a túa experiencia, como ti a quixeras contar, persoal, profesional, de facernos comprender un pouco máis o ámbito do que ves, e creo que esta relación foi demoledora tamén, ¿no? Para unha chamada de atención importante, a pesar de que... Claro, porque leis hainas, pero o caso é que hai que conseguir que se cumplan, sí, non? E tamén creo que sirve para traer esta demanda tamén aquí, ¿no? Desde a miña posición, esta é a demanda, ou esta é un pouco a miña realidade tamén con respecto, bueno, as persoas que aquí están. E despois, perdón, que se me esqueceu unha cousa de lanzar tamén, que eu creo que tamén hai xente que é a que temos que atraer, porque eu vexo nos profesionais tamén do sector, non? Xente que non se atreve moito a falar o galego porque non o fala ben, entón hai que intentar que o peor galego, a min dixeme unha vez un amigo que quedou moi marcado, o peor galego é o que non se fala. Entón eu creo que hai xente que por vergoña, porque empeza, porque ves que notas que queren falar contigo en galego, enseguida cámbianse porque non teñen unha fluidez, non? Entón eu creo que esta xente hai que atraela, porque hai bastante xente así, que hai que darlles un empurrón para que veñan con nós. E xa está. Para iso está toda esta xente, non sei se queda alguén con algo na lingua que lle queime moito e que queira dicir. Sí, saltándonos todos os protocolos e sabendo que andamos fatal de tempo, pero bueno, desde a propia organización permitimos así un pouco. Eu simplemente quería pedirlle a María se podía desenvolver un pouquiño a cuestión persoal, non? É dicir, en que momento, digamos, o teu vínculo coa lingua pasa a ser fundamentalmente emocional, non? O emotivo, a tomar consciencia lingüística, non? E que é un pouco o que provoca ese clic, non? Ese cambio. E tamén se nese momento, a partir dese momento, tiveches que explicalo socialmente, se te viches un pouco na necesidade de argumentar por que utilizas habitualmente ou sempre o galego, en fin, un pouco esa cuestión. Non, creo que contei antes que foi por cando quedei embarazada, porque vin que se perdía na miña familia, e aí foi a conciencia. Ata ese momento igual nunca o pensara, non? E aí dixen, teño que falar galego porque non quero que se perda, porque é a miña lingua, porque me parecía moi triste, a min pareceume moi triste que miña nai galego falante pensase que era mellor para min que me educase en castelán. Eu creo que para ela tamén tivo que ser duro, non? Porque realmente o mellor non tiña conciencia de que era duro, pero, jolín, que ti penses que a túa lingua é de segunda. Entón, para que a miña filla non sufra e aprenda máis e mellor, voulle falar en castelán, dixen, eu non quero iso, non? Eu non quero perderse porque supoño que hai algo que aí está, non? Porque, aínda que non me falara en castelán, algo está dentro. Entón, foi iso o que me cambiou. Non tiven que dar moitas explicacións, porque eu non son de dar moitas explicacións tampouco, porque falas galego, porque me peta, porque me gusta, porque eu quero, e dame igual. Teño ás veces máis conflitos, porque agora como tamén está todo revolucionado coa familia paterna do meu fillo e miña filla, porque son de fora, e ás veces entender as cousas dende fora é máis difícil,
Pero, bueno, eu son guerreira, intento tamén ali explicarlles, e tamén que aprendan, digo, pero xe é bonito que me escoitedes e que escoitedes aquí os netos falar outra lingua, non? E tamén a miña sobrina, como vive en Madrid, e o seu pai e a súa nai tamén ali, pois eu tamén, digo, aquí vou espallar todo o que poida a lingua galega, e non ten ningún problema. Os nenos e nenas para iso son increíbles, non? Porque a miña sobrina enténdeme perfectamente, encántalle, sabe que a tía lle falan galego, contéstame en castelán, ás veces xa vai dicindo algunha palabra en galego, entón sinto-me moi orgullosa, é vontade, non? De entenderse, e non é tan difícil. Pues gracias, María, Nada, por esa enerxía, por esas...